Segundo as máis antigas tradicións das galegas de nación, acudimos hoxe para ser testemuñas desta alianza entre iguais, na que dúas almas se unen para que as súas forzas e cualidades se dupliquen e suplan as súas carencias e defectos co apoio e a aprendizaxe da outra. As vosas almas falaron, invocando a sagrada trinácria celta. Nós somos testemuñas e así queda escrito para sempre. Todos os presentes e tamén os vosos antecesores desexámosvos que a través de tempos de incerteza e a través dos ventos do cambio sexades sempre un para o outro. Que tanto nas chamas de paixón como nos momentos en que esas chamas disminúan, sexades sempre un para o outro. Que, aínda nos tempos de frías restricións e cando os problemas parezan insuperables, sexades sempre un para o outro. Que vivades un no outro por todo o tempo que queirades e que nunca queirades vivir doutro xeito. Que sempre teñades palabras cálidas para regalarvos nun frío anoitecer, unha lúa chea nas noites escuras e que, como dous que sodes un, achedes sempre o mellor camiño común no que os vosos pasos xuntos deixen pegadas imborrables. Que sexades un para o outro, o mellor amigo, o mellor amante e o mellor compañeiro. Que cada día faga nacer entre vós unha mirada cómplice, un sorriso eterno e a cálida sensación de que xuntos sodes eternos. Que lembredes sempre esquecer as cousas que vos entristeceron e que nunca esquezades as que vos alegraron. Que o día máis triste do voso futuro non sexa peor que o día máis feliz do voso pasado. Que nunca sintades que vos cae o teito enriba e que todo o bo que habeiredes baixo il nunca se vaia. Que cada día e cada noite saibades encontrar un xeito mellor de construír muros contra o vento e acubillos para a chuvia. Que haxa unha xeración de fillos nos fillos dos vosos fillos e permanezades sempre na súa memoria. A partir deste instante sodes a suma multiplicadora da vosa individualidade. Que os deuses antigos e contemporáneos vos garden na súa man e nunca aperten moito o seu puño. E que os mares, as terras e o ceo da inmortal Keltia vos abracen e fagan que ao abrir a porta cada mañá o camiño axeitado veña sempre ao voso encontro.